Moi bo día a todos e a todas. Vamos a dar comenzo a este pleno previsto para as 12 da mañán. Comezamos polo primeiro punto do orde do día, que é a aprobación dos borradores das actas das anteriores sesións ordinaria de 27 de decembro e a extraordinaria que se celebrou o 17 de xaneiro. Non sei se hai algunha cuestión a comentar. Procedemos á votación. Votos a favor da aprobación dos borradores das actas das anteriores sesións ordinaria do 27 de decembro e extraordinaria do 17 de xaneiro. Queda aprobada por unanimidade. Segundo punto da orde do día, entrando xa na parte resolutiva, aprobación do expediente de contratación para adxudicación mediante procedemento aberto do servizo de limpeza dos centros da Diputación. Non sei se hai algunha intervención ao respecto. Procedemos á votación directamente. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Terceiro punto da orde do día, aprobación do expediente de contratación para a adxudicación mediante procedemento aberto do Servizo de Seguridade e Vixiancia nos centros da Diputación. Algunha intervención? Non habendo, procedemos á votación. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Cuarto punto da orde do día, corrección de erro dun erro de feito nas bases reguladoras do Plan de Obras e Servizos de Competencia Municipal, o Plan máis Provincia 2025. Ten a palabra o voceiro do Grupo Provincial do Partido Popular, o deputado Jorge Cubela. Moi bons días, presidente, compañeiros e compañeiras. Dende o Grupo de Goberno queremos dar a benvida e saudar aos veciños que nos acompañan neste pleno, os veciños do Concello de Mos e de Bembibre. Bos días a todos e benvidos á casa de todos os pontevedreses, que é a vosa casa. Neste punto, pasamos a dar explicación que o Pleno da Corporación Provincial, na súa sesión ordinaria do 27 de decembro de 2024, aprobou as bases reguladoras do Plan de Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan máis Provincia 2025. Resultando que tras a aprobación das bases detéctase un erro de feito na transcripción de dúas porcentaxes nunha táboa que se atopa incluída na base sexta das reguladoras, sen que dito erro afectara a distribución do crédito entre concellos, explicamos que o importe da subvención do Plan máis Provincia para o Grupo 1, que son os concellos de ata 10.000 habitantes, é de 21.850.000 euros. Dese importe, a porcentaxe fixa é do 45% e a porcentaxe variable é do 55%, o que supón 12 millóns de euros, 17.500 euros. Desa porcentaxe variable, o criterio do reto demográfico é o resultado da suma da prima demográfica e da prima de envellecemento. Tendo en conta os datos de cada concello e segundo as táboas que figuran nos anexos 1 e 2, o importe destinado a este criterio é de 1.155.000 euros. Ese 1.155.000 euros dividido entre os 12.017.500 euros dá unha porcentaxe de 9,61%. O cálculo da porcentaxe correspondente aos núcleos de poboación é a diferenza, polo que é de 10,39% e non de 10,22%. É evidente que as bases conteñen un erro de transcripción. A porcentaxe que debe figurar na táboa que contén o erro é do 9,61% no caso do criterio correspondente ao reto demográfico e de 10,39% no caso do criterio de núcleos de poboación. Polo tanto, por iso traemos a pleno como órgano competente a aprobación desta corrección de erros, que onde di en núcleos de ata 10.000 habitantes 10,22%, de 10.000 a 20.000 de 16,93% e de 20.000 a 50.000 de 17,24% quede reflectido en 10,39, 16,93 e 17,34. En reto demográfico onde di 9,78, 3,07 e 2,66%, debería dicir 9,61, 3,07 e 2,66. Máis nada, presidente. Moitas grazas, señor Cubela. Ten a palabra don César Mosquera. Grazas, señor presidente. Bo día a todas e a todos. En resumo, que houve alguén que se engañou, basaron números e hai que ahora poñer os números que eran os reais. Bueno, pois, iso é o que vamos a facer. Non afecta moito máis, senón simplemente corrixir ese erro e, polo tanto, nós vamos a votar a favor. Moitas grazas. Ten a palabra a voceira do Grupo Provincial do Partido Socialista, dona Ana Laura Iglesias.
Sí, moitas grazas, presidente. Bueno, por a nosa parte, mostrar unha vez máis que, igual que pasou no pleno anterior, co plan extraordinario, pois non sabemos moi ben por qué, non nos queda realmente claro, porque isto do erro de feito de que nos trabucamos un número queda bastante forzado. Non sabemos por que hai un cambio de criterio nas adjudicacións, nos porcentaxes das adjudicacións deste plan máis provincia. E, bueno, tamén que quede constancia e que quede no libro de actas que realmente vostedes fan un reparto destes fondos e yo notifican así os alcaldes e as alcaldesas antes da modificación destas bases. É dicir, vostedes utilizan para o reparto dos fondos uns porcentaxes, unhas cantidades que non estaban aprobadas polo órgano que ten que aprobar as bases, que é o Pleno. Veñen agora a corresilo e a notificar agora que había un erro e non sei que, bueno, todo un compendio de cousas que non sabemos moi ben por qué, o que sí que sabemos é que administrativamente queda collido con pinzas, nada máis. Bueno, moitas grazas. Procedemos á votación deste cuarto punto da orde do día, que é a corrección de erro de feito nas bases reguladoras do Plan de Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan máis Provincia 2025. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada por un número de 17 votos a favor. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o número 5, aprobación do convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia, a Federación Galega de Municipios e Provincias e as Deputacións Provinciais da Coruña, Lugo, Ourense e Pontevedra en materia de emerxencias e prevención e defensa contra incendios forestais para o desenvolvemento dos grupos de emerxencias supramunicipais durante o período 2025-2027. Ten a palabra o deputado voceiro do Grupo Provincial do Partido Popular. Está. Neste punto, e nesta proposta de carácter administrativo, que ten por obxecto emitir unha declaración sobre a idoneidade de suscribir un novo convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia, a Federación Galega de Municipios e Provincias e as Diputacións Provinciais das 4 provincias, en materia de emerxencias e prevención de defensa contra os incendios forestais, para o desenvolvemento dos grupos de emerxencias supramunicipais durante o próximo bienio, 25-27. Próximo a expirar o prazo de vixencia do anterior convenio, na Dirección Xeral de Administración Local remítese o borrador do novo convenio de colaboración entre a Xunta, a Federación e as Diputacións en materia de emerxencias e prevención e defensa contra os incendios forestais, como dicía antes, para o desenvolvemento dos GES. Ao igual que en anteriores ocasións, dito convenio asinouse polas partes finais en decembro do ano pasado, sendo necesario tramitar un novo expediente administrativo para a súa ratificación e aprobación. De acordo co establecido na cláusula quinta, os grupos de emerxencias supramunicipais dependerán tanto xurídica como orgánicamente do ente local polo que foron contratados. En ningún caso os seus integrantes terán vínculo laboral coa Administración Xeral da Comunidade Autónoma ou da Diputación Provincial de Pontevedra. Co novo convenio, as aportacións económicas totais entre as partes acadan as seguintes porcentaxes: o 52,50% para a Xunta de Galicia, o 40% para as Diputacións Provinciais e os concellos que terán que aportar o 7,5%. O novo convenio non supón ningún incremento da aportación económica anual da Diputación de Pontevedra respecto ao ano anterior e o anterior convenio. De acordo coas porcentaxes de financiación, a aportación da Diputación de Pontevedra en cada ano será de 1.088.000 euros, de acordo ao seguinte detalle: o GES da Estrada con 12 membros, Lalín con 12 membros, Redondela con 12 membros, Mos con 12 membros, A Guarda con 12 membros, Mancomunidade do Valmiñor con 12, o Grove con 6 e Pontareas e Sanxenxo, que é un servicio municipal. Sumando a aportación da chega da Diputación, como dicía antes, a financiación e a retención de crédito obrará en 1.088.000 euros. A vixencia do convenio será dende 1 de xaneiro de 2025 ata o 31 de decembro de 2027 e poderá ser obxecto de modificacións ou de prórrogas xustificadas, logo das tramitacións das correspondentes adendas. Máis nada, presidente. Bueno, moitas grazas. Non sei se hai algunha intervención máis ao respecto. Procedemos á votación. Vamos a votar entón este
Quinto punto da orde do día, que é a aprobación do convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia, a Federación Galega de Municipios e Provincias e as Diputacións Provinciais da Coruña, Lugo, Ourense e Pontevedra en materia de emerxencias e prevención e defensa contra incendios forestais para o desenvolvemento dos grupos de emerxencias supramunicipais durante o período 2025-2027. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Sexto punto da orde do día, actualización a 1 de xaneiro de 2025 do catálogo de estradas de titularidade da Diputación de Pontevedra. Procedemos á votación. Votos a favor. Perdón, ten a palabra, disculpa. Ten a palabra don Jorge Cubela. Estamos. Bueno, neste punto, como ben di, o que traemos é a modificación do catálogo de estradas da Diputación de Pontevedra tras a súa actualización e, polo tanto, durante o ano 2024, como sabemos, formalizáronse e publicáronse no boletín da provincia as actas de entrega de distintos tramos viais a concellos e, polo tanto, logo de executarse neles obras de melloras, por iso se trae este punto que modifica o inventario das estradas provinciais. Ademais, como resultado de recentes medicións topográficas, en varias delas, producíronse variacións nas longitudes das mesmas e o que xustifica esta modificación. Polo tanto, hoxe o único que se trae é deixar constancia que, 1 de xaneiro de 2025, a longitude total da rede provincial de estradas é de 1.652 km e, polo tanto, aprobamos actualizar o catálogo e mediante os informes técnicos que acreditan polo director de Infraestructuras e Vías Provinciais que isto é así. Nada máis, non ten máis explicación. Moitas grazas. Ahora sí, ten a palabra don César Mosquera, voceiro do Bloque Nacionalista. Grazas, señor presidente. Efectivamente, o que ven é aparentemente unha cuestión técnica, non, de que actualizar que estradas son da Diputación e cales deixaron de ser e, polo tanto, pois, poñer en orden e ter ese catálogo, ese inventario ao día, non? Pero creo que isto se merece unha reflexión, por eso pedimos a palabra, porque, sobre todo, nos tramos máis urbanos do viario provincial, créanse unha serie de problemas, pois, hai que pedir autorización para pasar ao alcantarillado, a veces hai certas dificultades, quen sostén as beirarrúas, etc. E, claro, poñer orden neso, pois é un traballo lento, porque son moitísimos quilómetros, estamos falando de 1.600 kilómetros, o sea, máis que a distancia por estrada do que hai aquí a Barcelona, por exemplo, bastante máis. Estamos falando dunha rede moi ampla que hai moitas situacións dese tipo, non? Hai anos que se intentou e se reforzou, non? E despois, pois, regular isto e simplificalo, o sea, que o que é urbano, pois, que pasen aos concellos e, polo tanto, xa non teñen problemas de se a iluminación, se as beirarrúas, ou que sexa, ou se hai que pasar un saneamento, un agua, ou que sea, non? E, bueno, pois, iso levou a que agora cheguen. Todo isto veñen de convenios do ano 2020, 2021, 2022, 2018, 2017, a que ahora cheguen isto aquí, que creo que o final é un final feliz para estas situacións. Polo que vemos, porque non veñen convenios aquí ao pleno, nin se ve na Xunta de Goberno, que dicir, iso está sufrindo un parón. Supoño que sería o cambio de goberno, o cambio de dirección, o cambio que sexa. Hombre, agardemos que vaya, que se retome o ritmo, porque os trámites ou medidas que se adopten agora, pois, dentro duns anos, pois, rematarán unha reordenación en outros tramos que o necesitan e o están pedindo, non? En fin, agardo que non caia en saco roto, non? Esta petición, porque en fin, notase certo o cambio de diputada, bueno, pois todas esas cousas, pero sí que se nota que hai un certo parón que creo que non é bo nin para os concellos afectados, nin para a propia rede viaria de estradas da Diputación.
Bueno, moitas grazas. Procedemos a votación este sexto punto de orde do día, que é a actualización a 1 de xaneiro de 2025 do catálogo de estradas de titularidade provincial da Diputación de Pontevedra. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Sétimo punto de orde do día, aprobación dos estudos de ordenación e delimitación de treitos urbanos de solo de núcleo rural nas marxes das estradas provinciais. Ten a palabra o deputado voceiro do Grupo Provincial do Partido Popular, Jorge Cubela. Neste tema, traemos a pleno, unha vez analizados polos técnicos dos servicios de infraestructuras e vías da Diputación, os treitos urbanos localizados en solos clasificados como de núcleo rural nas marxes das estradas de titularidade da Diputación de Pontevedra, co obxectivo de recoñecelos tras a súa identificación e a aplicación ao réxime especial previsto no artigo 38.4 da Lei 8/2013 de Estradas de Galicia. O xefe de Servicios Técnicos de Infraestructuras e Vías Provinciais emite un informe preliminar no que indica que tras o estudo pormenorizado do planeamento urbanístico vixente na provincia só cumpren as condicións necesarias para o recoñecemento destes treitos urbanos de solo de núcleo rural aos efectos da normativa de Estradas de Galicia e en relación coas estradas provinciais os existentes nos termos municipais dos concellos de Vilaboa, Moaña, Marín, Fornelos, Ponteareas, Silleda, A Estrada, Cerdedo, Cotobade, Valga e Vilanova de Arousa. O xefe de sección de proxectos de infraestructuras tamén emite un informe técnico ao respecto no que indica que os efectos de acadar unha mellora e simplificación administrativa, cuestión moi importante, así como unha mellor coordinación en materia de estradas provinciais entre estes concellos e a Diputación, xunto cunha maior axilidade na tramitación dos expedientes de licenzas ou comunicacións previas nos predios lindeiros coas estradas provinciais e co obxectivo final da mellora das relacións entre a cidadanía e as administracións públicas, solicítase que se tramita a aprobación dos estudios de ordenación e delimitación de treitos urbanos dos concellos obxecto do presente informe, polo que traemos ao Pleno o acordo de aprobar provisionalmente a delimitación dos treitos urbanos de solo de núcleo rural aos efectos da normativa de estradas de Galicia e respecto das estradas provinciais, nos termos municipais citados anteriormente. Vilaboa, Moaña, Marín, Fornelos de Montes, Ponteareas, Silleda, A Estrada, Cerdedo Cotobade, Valga e Vilanova de Arousa, de acordo co informe técnico e, polo tanto, a relación dos treitos urbanos que figuran no anexo 1 do presente informe e proposta. Someter os estudos aprobados provisionalmente a información pública polo prazo de 30 días hábiles para os efectos de alegacións por medio de anuncios no Diario Oficial de Galicia e remitir os correspondentes estudios a cada un dos concellos afectados. Máis nada, presidente. Moitas grazas. Ten a palabra don César Mosquera. Grazas, señor presidente. Vamos a ver, o que se trata aquí é de os no núcleos rurais, se o solo está catalogado como urbano, pois hai unhas alineacións e encaixa unha estrada provincial, que, como dixemos antes, as medidas que están adoptando son a extinguiros, que pasarán a maioría a competencia dos concellos. Pero, ainda que sea a Diputación, o quen quere construir unha casa ou levantar un muro que sexa, pois non ten que pedir autorización. Sin embargo, se é de núcleo rural, si a ten que pedir. Entón, estamos licencia no Concello, non autorización á Diputación, o permiso da Diputación para facelo, vi de volta, e co cual pois o mareo pois é bastante gordo, non? Claro, o que nos topamos, digo, como consecuencia deste estudo, é que a intención era moi boa, pero a realidade é bastante parca. Quero dicir que a intención é boa, intentar que nos núcleos rurais haxe unhas alineacións que se fixan agora no estudio que se faga e, polo tanto, a partir de aí, pois todo o mundo sabe que a alineación non hai que pedir permiso, non hai que pedir autorización á Diputación. Iso é o que se trata. O problema que nos topamos é que hai moi pouquiños núcleos, tal como está o planeamento, tal como están as alineacións, que se poden acoller eso. Esa é a desgracia. Por isso digo que os resultados son parcos. É unha boa intención, quer dicir que, bueno, por parte da Diputación faise o esforzo de que se poidan acoller e, polo tanto, quitarlle a carga esa de estar fixando alineacións e pedir permiso á Diputación a parte do Concello,
a intención era boa, pero a realidade do planeamento urbanístico e a propia realidade física da maioría dos núcleos, nos que hai casas que están fora de alineación, que están metidas secadas dentro da liña de afección, bueno, toda esa problemática que hai na provincia, pois resulta que dá, pois bueno, que só hai moi poucos concellos, e dentro desos concellos moi poucos núcleos que cumplen, que poidan acollerse a esta ventaxa, non? Que, repito, sería moi positivo que puderan ser casi todos. A realidade é que non poden ser, bueno, agardemos que no futuro pois se poida avanzar cara a outros que sí se poidan acoller a esta para simplificar e romperlle menos a cabeza, darlle menos problemas aos veciños ou veciñas que pidan a licencia para o que sexa. Moi ben, moitas grazas. Procedemos á votación deste punto número 7 da orde do día, que é a aprobación dos estudos de ordenación e delimitación de treitos urbanos de solo de núcleo rural nas marxes das estradas provinciais. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada por unha maioría de 17 votos. Punto número 8 da orde do día, aprobación da axenda urbana da área funcional do Val Miñor. Ten a palabra o deputado don Jesús Vázquez Almuña. Moi bons días, compañeiros diputados. As axendas urbanas nacen a nivel internacional para tratar de facer dos nosos concellos e cidades ámbitos de convivencia amables, acolledores, saludables e concienciados. Son, entre outros acordos, a Axenda para o Desenvolvemento Sostible 2030, a nova Axenda Urbana de Nacións Unidas e a Axenda Urbana para a Unión Europea. A Diputación de Pontevedra, desde o primer momento, quiso estar presente en estes acordos e tratar de crear instrumentos que sirvieran aos nosos concellos para ese desenrolo. Ao final, a Axenda é unha política urbana que incide no territorial e no urbano, cunha visión global, integrada e continuada no tempo. Tamén é unha política panca con capacidade de acelerar a implementación dos obxectivos de desenvolvemento sostible, en particular o DS11, sobre cidades sostibles, inclusivas, seguras e resilientes. E, por último, e ademais unha guía metodolóxica para que todos os actores públicos e privados que interveñen nas cidades, especialmente as administracións locais, poidan elaborar os seus propios plans de acción e implementación. O principal beneficio que achega a Axenda é a capacidade de ordenar a toma de decisións cunha visión estratégica de maneira que todas elas sean coherentes, sistemáticas, integradas e baseadas na coordinación e cooperación de todas as áreas das entidades locais e co resto das administracións e axentes involucrados. Trátase, por tanto, de contar con estrategias globais que teñan en conta factores sociais, económicos, territoriais e ambientais baixo o prisma da sustentabilidade. No marco do período de programación de fondos 21-27, existiu unha negociación a nivel estatal e no seo da Unión Europea para que se teña en conta a existencia de plans de acción de axenda urbana nas posibles novas convocatorias, en particular no relativo ás axudas para as estrategias de desenvolvemento urbano integrado. A Diputación de Pontevedra, coñecedora do escenario de financiamento e anticipándose a esa convocatoria de axudas que requería dispoñer da axenda urbana para dotar o financiamento, encargou externamente a realización dun estudio para a identificación, definición e priorización das áreas urbanas funcionais na provincia de Pontevedra. Temos que decir que a Diputación o fixo en doble ámbito, un ámbito provincial cunha axenda urbana para toda a provincia que dá soporte e dará soporte a todos os concellos e, como digo, a esta nova descripción, a esta nova concepción que son as áreas funcionales da provincia de Pontevedra. Concretamente, a área funcional do Val Miñor, Baiona, Gondomar, Nigrán, acadou a maior puntuación, destacando por unha marcada continuidade urbana a presencia de relevantes equipamentos e servicios compartidos, así como unha sólida rede de vías estructurantes. Esta área funcional réxese como un núcleo central de actividade económica e mobilidade, evidenciando unha integración profunda e sinerxias supramunicipais que afán constituirse como unha área funcional. Así pois, procedeuse á elaboración da axenda urbana da área funcional do Val Miñor, que foi realizada durante os meses de marzo, abril, maio
e xuño do ano 2024. Falo como diputado, aquí temos representación tamén de Gondomar e non está Nigrán, pero desde o primer momento traballamos de forma conxunta en un procedimento que ahora explicarei de forma o máis resumida posible. Como decíamos, o Val Miñor é unha zona integrada desde o punto de vista social, económico e xeográfico e aplicamos dentro desa xenda urbana os principios de 5 elementos fundamentales, que é o diagnóstico, o marco estratégico, o plan de acción, a participación e o sistema de seguimento. A participación para min é fundamental e así se desenrolou con non só asociacións e veciños que poderon aportar a este modelo, sino tamén con funcionarios dos 3 concellos e coa parte sindical e, por suposto, a representación política. En varios mesas sectoriais de medio ambiente, de urbanismo, de mobilidade, cohesión social, igualdade, vivenda e participación e tamén de economía, empleo e innovación tecnolóxica. Se fixo un diagnóstico dentro dos 10 ámbitos temáticos que abordan obxectivos estratégicos da xenda urbana española. E ese marco estratégico do Val Miñor se definiron unha serie de obxectivos concretos para esta axenda. O Val Miñor verde integrado, o Val Miñor resiliente e circular, o Val Miñor conectado e amable, o Val Miñor habitable e cohesionado e, por último, o Val Miñor productivo e innovador. E o plan de acción consta de 5 dimensións estratégicas, 16 líneas de actuación e 44 medidas, xunto con 142 proxectos e accións piloto. Creo que é moi importante para a nosa área, pero tamén é importante para a provincia de Pontevedra que podamos, desde aquí, definir un modelo que sirva tamén para outras posibles áreas funcionales no próximo futuro. Moitas gracias, presidente. Moitas grazas. Jesús, ten agora a palabra María Manuela Rodríguez Pumar, do Bloque Nacionalista Galego. Bo día. O tempo está... Ben, bo día. Como nos lembraba agora o deputado Almuiña, este é un proxecto de aprobación das sendas urbanas que ven desde o Goberno do Estado, que se aprobou en primeiro lugar a senda española no 2019 e que logo foi transposta ás distintas comunidades. A Deputación aprobou o documento unha vez aprobadose esa parte estatal, iniciou o proceso para deseñar o modelo de desenvolvemento urbano e rural para ser unha provincia, como decía, máis sustentable, resiliente, inclusiva, segura, e que para isto a forma máis eficaz era ordenar a toma de decisións de maneira participativa. Decía agora o alcalde de Baiona que esta parte era fundamental e que tamén estivera incluída a parte da representación política nesas localidades. Pois vaya por diante que o BNG, dende logo, nin en Gondomar, nin en Nigrán, tivo ocasión de participar na elaboración e de facer achegas a ese plan como organización ou como grupo político municipal. Logo, por outro lado, o documento está plagado de declaracións, de intencións, porque o papel o aguanta todo e, ademais, en perfecto español, non vai a ser que nos chamen paletos. Chega, ademais, cunha chamada responsabilidade para que votemos a favor, xa que este tamén é un documento máis deses que son precisos para acceder a subvencións, e dai a premura. De feito, en Gondomar se convocou un pleno extraordinario en pleno mes de agosto, cando nunca hai plenos en agosto. Pode que haxa que, con estas razóns, lle vaya para aprobalos sin mirar máis, pero para o BNG non é suficiente. Vou falar casi máis directamente do caso de Gondomar, porque é o que mellor coñezo, e é que, ademais de que considerar que ese documento é unha sucesión de brindes ao sol, contén datos incorrectos ou falsos, cando, por exemplo, di que o 89% da poboación de Gondomar está abastecida de agua municipal, ou que a finais de 2023 xa se realizaran obras para reducir o risco de inundacións, esas que polo eterno litixio entre PP e PSOE seica quedaron finalmente en nada. Ou como no apartado de medio ambiente urbano se fale de lugares como el Botánico de Monte Alegre ou la Ciudad Histórica ou el Ensanche, que desde logo no Val Miñor non están.
En canto ao plan de acción do Concello, concretamente de Gondomar, non se fai referencia, por exemplo, á problemática da falla de saneamento que ten o Concello de Gondomar, e no apartado dedicado á sostibilidade e eficiencia dos recursos hídricos fala de garantir o saneamento e abastecemento de agua de calidade a todo o municipio, pero logo dos apenas 14 proxectos que presenta ou que inclúe esta senda, só 3 son de saneamento e algún deles estaba realizado naquela altura cando contamos cun Concello que ten máis de 3.000 vivendas en saneamento. Fala, ademais, do ciclo integral de agua e non menciona nin considera as comunidades de aguas, nin tampouco, cando fala da rede de centros socioculturais, ten en conta os centros culturais existentes ou as veciñais, fala da adaptación dos montes de Gondomar ao cambio climático, mas non ten en conta nin cita para nada as comunidades de montes, etc. E máis, tamén fala de que a propia Axenda Urbana pon en valor a posibilidade de fortalecer el peso de la mancomunidade como entidade prestadora e xestora de servizos, pero non citan para nada que, por exemplo, a piscina mancomunada está en precario con un contrato que non será renovado ou que o centro de día ni sequera é mancomunado que está gestionado pola Xunta. E logo que o GES está traballando en precario e, eso sí, logo poñen que o GES é un dos valores para reducir os riscos dos problemas por os problemas de incendios, porque dice que dá cobertura aos 3 municipios cando en moitas ocasións está pechado con un solo efectivo por falta de resolución de problemas que no propio GES hai en canto a xestión do persoal. Mais ningún dos 3 concellos, nos sucesivos gobernos PP-PSOE, dos 3 concellos do Valmiñor deron resolto estes problemas. De pouco, entonces, vai a servir que poña nesta axenda que podría ser unha fonte de prestación de mellores servicios cando que pouco que hai neste momento ni siquiera é capaz de xestionalo. E logo, por exemplo, cita nos proxectos supramunicipais relacionados cos residuos urbanos como iniciativa de moito interese o Plan Revitaliza, ese que o actual goberno da Deputación Provincial está desmantelando. Ben, con este resume, resiliencia, que era unha das palabras que utilizaba ao principio, é a que nos fai falla, capacidade de adaptación e recuperación fronte a toda esta adversidade. E, evidentemente, por estas razóns, o voto do BNG non vai ser a prol deste documento. Gracias. Bueno, moitas grazas. Ten a palabra o deputado don Paco Ferreiro. Grazas, presidente. Querido compañeiro e amigo Almuiña, algo estamos facendo ben cando a oposición se pon de uñas. E é verdade que por primeira vez sempre se demanda dos partidos políticos que traballemos cóbado con cóbado por os intereses dos veciños, deixando atrás as liortas políticas, e despois, cando facemos, sempre hai alguén que non lle gusta. Nós somos un exemplo do Valmiñor de que o fixemos e que somos capaces de seguir facendo e traballando xuntos por o interés xeral do Valmiñor. E unha proba delo é que nunca hubo unha axenda funcional do Valmiñor e esta é a primeira vez que se leva a cabo e tamén vai por diante ca colaboración da Diputación de Pontevedra. É unha proba máis e reforza máis a teoría de traballar en conxunto por os intereses xerales. O traballo que fixemos durante este ano, sábelo ben, e o coñecemos de primeira man, que foi duro e arduo e costou moito chegar a onde chegamos, pero podemos decir que hoxe temos unha axenda funcional, que temos encima da mesa unha cantidade tremenda de proxectos e que esperamos recibir os fondos necesarios para poder executalos. E en ese sentido, vai por diante os meus parabéns e que vamos a seguir traballando en esa liña. Cada un que diga o que queira, porque escoitando estes relatos parece que o Valmiñor en calquer momento se vai a inmolar e vai a desaparecer do mapa, e eu creo que non. Desde logo, estábamos bastante peor antes de ter esta axenda funcional que agora, e espero que sea unha realidade. Por lo tanto, vaya por diante que gracias e a seguir traballando arreo por un Valmiñor mellor. Grazas. E que, eso sí, sirva de modelo esta axenda funcional do Valmiñor para outras comarcas e para outros territorios
da provincia, como pode ser Redondela, como pode ser o Morrazo, ou como pode ser o Deza ou calquer outro, porque a verdade é que é a senda que temos que seguir, traballando de maneira conxunta e traballando por Pontevedra a todos. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Non sei se hai algunha intervención máis. Sí, o deputado do Grupo Provincial do Partido Popular, Jesús Vázquez Almuña, ten a palabra. Sí, moitas gracias, Paco. O único que non está hoxe aquí é o alcalde de Nigrán, pero tamén, a verdade que estuvo moi implicado en todo o traballo. Como digo, eu non podo xulgar exactamente o que pasou en cada concello, pero sí teño que decir, quería facer recapacitar ao bloque, que aquí non se va a votar a xenda urbana de Gondomar, se va a votar o que é o Almiñor. E, curiosamente, o representante do bloque, creo que Manuela é testigo, Iago Pereira, dixo que el, desde logo, participara e que agradecía ao Concello de Baiona ese tema. Eu, por eso, non podo entrar en temas internos, pero o que teño que decir, seguindo as palabras de Paco Ferreiro, alcalde de Gondomar, de que, evidentemente, creo que un exemplo a seguir este traballo que se fixo, porque participou moitísima xente, aquí están os axentes sociais, como decía, sindicais e tamén funcionarios, que aportaron e deron un diagnóstico. Eu creo que un diagnóstico moi interesante, vendo un territorio que todavía temos que mellorar a mobilidade, é un dos aspectos importantes. O medio ambiente tamén, é certo, temos un magnífico medio ambiente, pero temos que tomar medidas para melloralo. E iso sale da discusión non só dos políticos, sino tamén dos veciños. E non se pode decir que facer un pleno en agosto é malo. Para estas ideas son boas, e creo que todo así o fixemos, porque traballamos durante 4 ou 5 meses e despois os aprobamos. Nos en xullo, en Baiona, o 6 de agosto en Nigrán e o 14 de agosto en Gondomar. Eso creo que a sociedade, os veciños, creo que eso o van a agradecer, que traballemos en calquer momento para sacar adiante. É certo que as axendas urbanas sirven para ter unha base para logo poder chegar a fondos, pero para min a parte máis importante é a que fixemos xa, o diagnóstico e posibles tratamentos. Sempre un bo diagnóstico nos leva a un bo tratamento e a boas solucións. E creo que o Valmiñor debe ser, e así, polo menos, desde o meu punto de vista, se está a facer nos 3 concellos con diferencias políticas claras. Ahora mismo, pois, o Partido Socialista goberna en Nigrán e en Gondomar, e o PP en Baiona, pero hai participación tamén do bloque en eses, bueno, por lo menos en esas discusiones, esa mancomunidade que tamén temos. E creo que hai que seguir traballando en conxunto para dar solucións aos veciños. E quero agradecer de forma, como decía ao principio, a implicación da Diputación de Pontevedra, porque non é fácil a veces dar os pasos para dar aos concellos esos instrumentos que son as axendas para poder logo solicitar fondos europeos. E a Diputación de Pontevedra, desde o primer momento, así o considerou, desenrolando unha axenda urbana para toda a provincia e despois buscando que áreas funcionales podían ter a súa propia. Por iso tamén a diputada María Ramallo agradecerlle ese traballo que fixo e que debemos continuar. Isto é un paso máis, pero todavía queda moito por facer. Por tanto, gracias aos veciños, gracias tamén aos funcionarios que formaron parte deste equipo, gracias tamén á consultora, que creo que fixo o bo traballo, e, por suposto, gracias aos representantes políticos sindicais que tamén se implicaron en este cambio. Moitas gracias. Moitas grazas. Non sei se hai algunha intervención máis. Sí, por parte do Bloque Nacionalista ten a palabra a María Manuela Rodríguez Pumar. Ben, aclarar previamente que xa dixen antes que iba a falar do caso que mellor coñecía, porque o meu eu non estiven, nin puden participar no de Gondomar, pero tampouco participei nos outros 2. Si é certo que no Concello de Baiona se abriu a posibilidade de que os grupos municipais puderan participar e, de feito, o compañeiro Iago Pereira participou, tal como acaba de comentar Almuiña. Pero eu non comparto en absoluto as afirmacións de Paco Ferreira fai un momento, porque se lle damos creto que acaba de decir, entón deberíamos decir que algo está a facer ben o Partido Popular no goberno provincial, cando a oposición
PSOE se pon de uñas en cada pleno. Entón, bueno, eu creo que se poña de uñas a oposición non significa en absoluto que o goberno que está enfrente o faga ben. Ademais, hoxe, e tamén dixo, que o Valmiñor está moito mellor desde que se aprobou a senda urbana. A ver, a senda urbana, desde que se aprobou, no Valmiñor non se modificou absolutamente nada. E non falei só de casos internos ou particulares de un concello, falei do que esos representan no conxunto, porque se eu vexo que o procedimento para incluir o diagnóstico sobre Gondomar non foi o acertado, porque se dicen ou se apuntan, a mellor non o diagnóstico, pero sí o posible tratamento non é o máis aceitado, entón podo inferir que no resto dos concellos tamén pode ocurrir. Non o sei, pero en todo caso falo da parte que sí podo analizar e coñecer. E non falo aí só de cuestións particulares, falei do funcionamento da mancomunidade, que sabe vostede que foi presidente o ano pasado, e sabemos os que estamos aquí, que somos do Valmiñor, que funciona bastante regular, tirando a mal. E, logo, non é malo facer plenos en agosto, nin en ningún outro mes. O bo sería facelos todos os meses, cousa que no Concello de Gondomar non ocurre. E cando hai plenos extraordinarios para aprobar algo que interesa, se convocan plenos extraordinarios nos que a oposición non pode levar iniciativas ni facer fiscalización do traballo do goberno. Co cal, a ver, fixen esa referencia, porque en agosto nunca se convocan plenos en Gondomar, mais para isto sí. Por tanto, tamén se poderían convocar o resto do ano nos meses e días que lle corresponde. Nada máis, grazas. Aclarar que o voto BNG vai ser abstención, non en voto negativo. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Procedemos á votación deste punto de orde do día, o oitavo, que é a aprobación da Axenda Urbana da Área Funcional do Valmiñor. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada por maioría. Noveno punto de orde do día, moción do Grupo Provincial do Partido Popular relativa á solicitude ao Goberno de España de alternativas ao novo trazado proposto para a autovía A52 pola grave afección que provoca os concellos de Vigo e Mos. Ten a palabra Luisa Sánchez do Grupo Provincial do Partido Popular. Bueno, pues en primer lugar saludar a todas las personas que se han acercado hoy hasta aquí. En segundo lugar, creo que podemos hablar en nombre de todos, condenar cualquier tipo de acto violento o intimidatorio que haya podido surgir por el tema de esta infraestructura, y creo que todos los aquí presentes creemos firmemente en la defensa libre de nuestros posicionamientos, en el debate abierto, pacífico y democrático. El pasado 18 de diciembre, el Ministerio de Transportes y Movilidad Sostenible anunciaba en el BOE que sometía a información pública el documento técnico y el estudio de impacto ambiental del proyecto del nuevo trazado de la autovía A52 para conectar Vigo con O Porriño. Todos sabemos que hay que darle una solución a la peligrosidad de la A55 por su alta siniestralidad y que debemos buscar una mejora en la movilidad y en la seguridad viaria. Pero también sabemos que debemos defender el proyecto que menor afección tenga en el territorio y en la vida de nuestros vecinos, el que menos lesivo sea para el patrimonio natural, cultural y que no impida su desarrollo. Y sobre todo, lo que es necesario es explicar pormenorizadamente a los vecinos afectados el impacto que esta nueva infraestructura tendrá en el territorio. En unos tiempos en los que las administraciones deben acercarse cada vez más al ciudadano, los vecinos de los ayuntamientos por los que transcurrirá esta autovía proyectada por el Ministerio, O Porriño, Mos y Vigo, han tenido que organizarse en plataformas vecinales en busca de información sobre un proyecto que no defiende con claridad el número de expropiados ni el alcance de las afecciones que se prevén. Además, se ha actuado con cierto tacticismo al aprovechar las fiestas navideñas para abrir un periodo de alegaciones de una infraestructura con grandes implicaciones vecinales y sociales. En este momento, el documento presentado por el Ministerio de Transporte sitúa a los vecinos del concello de Mos en las parroquias de Sanguiñeda, Petelos, Pereiras y Tameiga y al concello de Vigo en la parroquia de Bembrive en una situación de incertidumbre, pero con consecuencias inmediatas ya a día de hoy.
Con el desarrollo urbanístico de estas parroquias condicionado, ya que el Ministerio no ha mantenido comunicaciones previas con todos los ayuntamientos afectados, con núcleos de población partidos por una nueva infraestructura que cambia todas las dinámicas de población. Una obra de esta magnitud no solo afecta singularmente a una serie de viviendas o empresas, sino que modifica para siempre las relaciones de los vecinos que continuarán viviendo en el territorio. También con indefensión vecinal por no concretar el anexo de ocupación en un documento técnico que clarifique las expropiaciones previstas. Además, desde este grupo provincial consideramos que no podemos aplazar a la próxima década, como pronto, la posible solución de alta siniestralidad de uno de los mayores puntos negros en la red de carreteras del Estado. Y además hacerlo sin una garantía para los vecinos de que se trata del proyecto con menos afección en el territorio. Si este es el mejor proyecto posible, pues que se explique y que lo expliquen así. El proyecto presentado valora otras alternativas en su entronque en el municipio de Vigo, aunque todas similares. En cambio, no estudia diferentes posibilidades en el resto de su trazado. Resulta especialmente llamativo que el Ministerio no considere en sus estudios el trazado existente de la autopista A9, casi paralelo a la A55, pero con una intensidad media de vehículos muy inferior. Mientras que la autovía A55 se encuentra totalmente saturada de tráfico con una circulación a 60 km/h en alguno de sus tramos, con picos de hasta 70.000 vehículos al día circulando por ella y una alta densidad de tráfico pesado, la autopista A9 no alcanza los 6.000 vehículos al día. La peligrosidad de estas cifras es evidente. Háganse una idea, la AP9 entre Vigo y Omorrazo, que en verano llega puntualmente a 70.000 vehículos al día, cuenta hasta con 4 calzadas y 6 carriles para circular. En cambio, la A55 solo con 2 calzadas y 4 carriles y un trazado totalmente sinuoso. Registra 300 accidentes al año. En lo que va de vida útil de esta infraestructura ya van al menos 9.000 accidentes. Son cifras intolerables que deben ser atajadas en el plazo más corto posible. Por lo tanto, solicitamos alcanzar los siguientes acuerdos. Solicitar al Ministerio de Transportes la liberalización inmediata del peaje del tramo Porriño-Puxeiros de la autopista A9. Se trata de un itinerario alternativo y seguro como solución inmediata de alta siniestralidad de la autovía A55 y cabe recordar que en la actualidad hay un ejemplo muy semejante. En segundo lugar, demandar al Ministerio de Transportes el estudio de nuevas alternativas consensuadas con el territorio. Por ejemplo, el proyecto actual no contempla la reserva viaria establecida en el plan de Mos. Es incuestionable para todos que Vigo necesita la mejor salida viaria hacia Madrid, pero exigimos un proyecto que se pueda ejecutar en el territorio con las mínimas afecciones posibles. Y en este sentido exigimos la apertura inmediata de un proceso de interlocución institucional y técnica con los municipios afectados para definir una actuación respetuosa. Muy bien. Muchas gracias. Presidente, es con respecto a una... Presidente, ¿me permite? Es un tema de reglamento. El BNG ha presentado una enmienda a esta moción y consideramos, la acaban de presentar, ha sido cuando me he acercado a usted, consideramos que tiene la suficiente entidad la defensa de la A52, que la rechazamos y si ustedes consideran, sobre todo en el punto 2, que hay que tratar algo, presenten una moción para discutirla en otro momento. Moitas grazas. Luisa, ten a palabra María Manuela Rodríguez Pumar, do Bloque Nacionalista Galego. Ben, bo día. Eu tamén quero saudar a veciñanza dos concellos afectados por esta ampliación da 52 que trae esta moción hoxe aquí e a miña intervención vai tamén a ser a explicar a posición do BNG a respecto deste proxecto e da alternativa que o Bloque Nacionalista Galego ten para resolver os problemas que teñen a ver coa siniestralidade na 55, mas tamén coa mobilidade en xeral dunha área metropolitana. Porque desde o BNG nos opoñemos a este proxecto porque nin vai resolver os problemas de mobilidade na área metropolitana, nin tampouco a siniestralidade da 55. O proxecto de ampliación da autovía que o PSOE presenta non responde aos obxectivos de mellorar a seguridade e a vertebración da área, só supón duplicar infraestructuras e implica graves afeccións sociais e ambientais nas zonas poboadas dos concellos de Mos e
Vigo, e ademais de problemas de conexión de infraestructuras ao ser imposible a súa conexión e unión coa AP9, coa AG57 ou coa VG20. Compre, pois, demandar do Goberno español que proceda a paralización inmediata do proxecto, petición que non figura na moción que debatimos hoxe e que é de vital importancia polos seus graves impactos veciñais, territoriais e ambientais. O que está claro é que as solucións non poden agardar anos por unha nova infraestructura. Compre acometer actuacións que contribúan no menor tempo posible a dar verdadeira alternativa, e existe, e pasa, sen lugar a dúbidas, pola liberación e a gratuidade das peaxes da AP9, que transcorre prácticamente en paralelo á autovía, realizando as melloras de accesos e conexións necesarias. Pero, ollo, no BNG falamos de toda a AP9, non apenas dun cacho, como propón o PP, porque xa é hora de rematar con esa estafa máis que repagada e cusas peaxes pexan o uso desa infraestructura se nós non lle poñemos remedio, e poderán facelo até 2048 grazas a esa prórroga ilegal que concedeu o Goberno do Partido Popular. Esta semana o BNG trasladaba en debate parlamentar tamén que a tramo da AP9 que transcurre en paralelo a esa autovía A55 é a menos transitada da autoestrada, nos números que citou a deputada que me antecedeu, de 6.000 vehículos contra 60.000 do tránsito de cada xornada no resto da área viguesa. Tristemente, ven ser certo que dixo a deputada do BNG no Parlamento, xogarse a vida é gratis na A55, mentras que a alternativa segura sigue a estar privatizada. Pero para o BNG a alternativa tamén debe encadrarse nunha visión conxunta da área metropolitana e cunha filosofía diferente que supere vellas fórmulas, polo que, ademais da AP9, apostamos tamén pola liberación das peaxes da AG57, neste caso de titularidade da Xunta, e o reforzamento do transporte colectivo entre os concellos da área, co obxectivo de rebaixar o tránsito de vehículos nas vías menos seguras e nas convencionais. Non deixa de ser curioso, por non decir oportunista, que o PP se opoña agora a este proxecto cando o propio Goberno de Rueda bendeciu o novo Pesón de Vigo sen poñer ningún reparo á inclusión desta infraestructura, converténdose así, de algún xeito, en cómplice desta proposta do Goberno do PSOE de Madrid. Como queira que sexa, o Bloque Nacionalista Galego defende unha alternativa real á pretendida ampliación da A52, que é o que se plasma na emenda formulada, que ven a reformular un pouco os puntos da propia moción, que é demandar a transferencia da titularidade da AP9 e a liberación das peaxes todo o seu percorrido, demandar do Goberno da Xunta que inicie de inmediato os trámites para rescatar a autovía G57, demandar do Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible a paralización inmediata da tramitación do proxecto do novo trazado A52 Vigo-Porriño pola grave afección que provoca a parroquias de Vigo como Bembrive, non Bembibre, e de Mos como Sanguiñeda, Petelos, Pereiras e Tameiga, demandar do Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible que inclúa nun novo estudio de alternativas unha solución baseada na liberación das peaxes da AP9 que inclúa todas as actuacións de mellora de conexións, nomeadamente entre a AP9 e a A52, que permitan dar unha solución sostible e racional, instar os gobernos de Xunta e Estado a demandar, planificar melloras do transporte público colectivo para que evitemos o uso privado e, por tanto, desfenda tamén a perigosidade, demandar do Ministerio de Transportes tamén todas as actuacións pendientes desde hai anos na A55 e que non levaron adiante nin os gobernos do PP nin os do PSOE nos sucesivos gobernos españoles para reducir esa elevada sinistralidade e lograr nun horizonte próximo a harmonización co ambiente urbano polo que discurre e, dende logo, exixir unha clara interlocución institucional, técnica e veciñal tamén para o que se proxecte para esa vía. En calquera caso, nos gustaría que se aceptara a emenda. En calquera caso, de non aceptarse, votaremos a prol exactamente igual a moción. Sí, pois traeremos algunha proposta seguramente, pero aproveitando que os estábamos aquí, o lógico era propoñela nesta. Grazas. Rematou o seu tempo. Ten a palabra a voceira do Grupo Provincial do Partido Socialista, dona Ana Laura Iglesias. Moitas grazas, presidente. Moi bo día a todas e a todos. Comezar tamén por saudar a veciñanza que hoxe nos acompaña aquí neste pleno e, como non, condenando ese ataque tan nefasto
que sufriu a alcaldesa pedánea de Bembrive nestes últimos días. Non se poden claramente consentir. Mire, señora Sánchez, esta intervención súa, a verdad que a retrata totalmente. Eu xa non sei se vostede xa, non sei se é a enésima ou a 10ª candidata do PP a Vigo, pero non sei se de verdad quere vostede comezar a súa longa campaña electoral opoñéndose á cidade da que pretende ser alcaldesa, opoñéndose a Vigo, porque é o que está vostede facendo hoxe aquí. Veñen aquí moi preocupadas pola veciñanza de Mos e moi preocupados, pero gallá, señoras e señores do Partido Popular, hoube sentido a mesma valentía para defender Mos en relación co proxecto do Celta en Tameiga, cando ali non lle preocupaban a vostedes nin as traídas de agua, nin absolutamente nada. Unha vez máis, o Partido Popular inicia unha campaña anti-Vigo de confusión entre a cidadanía. Nada novo. Vigo é a 13ª cidade de España e a única gran cidade que non conta cunha conexión directa por autovía na súa entrada. A única que sufre esta discriminación histórica. Porque, señora Sánchez, por se aínda non se enterou, a autovía comeza a 20 kilómetros de Vigo, non en Vigo. E polo medio que nos atopamos unha infraestructura negra que cumple 30 anos rexistrándose un accidente grave máis ou menos cada día. E nos últimos 20 tivo máis de 3.000 feridos e preto de 20 persoas falecidas. Parécenos incongruente pasarse décadas lamentando e denunciando os accidentes da A55 e agora opoñerse a esta solución. Non creen que xa tuvemos bastante? Non é hora de facer algo. Sendo a seguridade viaria o aspecto máis importante, a incidencia económica do territorio tamén o é, e a demanda dunha conexión directa en todo o tramo entre o Porriño e Vigo é histórica. O primeiro proxecto remóntase á época de Zapatero, como non. Pero claro, chegou o Partido Popular ao goberno, chegou o señor Mariano Rajoy e a señora Ana Pastor e, como fixeron con todo, meteron esa obra, esa mellora nun queixón. O PP parou esta obra no ano 2015, como digo, e contribuiu a incrementar os accidentes e a falta de seguridade na circulación diaria dos máis de 65.000 vehículos que transitan diariamente por esta vía. E, como sempre, por moito que lle moleste o Partido Popular, é un goberno socialista, o goberno de Pedro Sánchez, quen retoma este proxecto para revertir así unha demanda histórica da cidade de Vigo. En este punto, compre botar a vista un pouco atrás ata o ano 2022, cando o entón ministra de Transportes plantexaba ao entón presidente Feijóo o compromiso do Goberno Central de solucionar o enorme problema da A55, presentando un proxecto de case 400 millóns de euros. E que fixo o señor Feijóo? Nunha actitude inaudita para un presidente de comunidade autónoma, rexeita este ofrecemento sen coñecer nin siquera o proxecto, sen ter ningún tipo de información, e dá unha alternativa que a que propón vostede aquí agora, que é certamente un despropósito de todos os puntos de vista. Estou segurísima que traer esta moción hoxe aquí ten moito que ver con tapar esa vergoña do señor Feijóo e da estrategia do presidente Rueda de confrontar co goberno de Pedro Sánchez sexa o tema que sexa. Menos mal que o Goberno de España continuou comprometido con esta imperiosa necesidade de Vigo e da súa contorna. Vostede demostra que se fora polo Partido Popular nunca se levaría a cabo unha infraestructura tan necesaria como esta. A mesma postura anti-Vigo que tiveron cando nos quitaron unha caixa de aforros, cando se opuseron ao AVE directo Vigo-Madrid, cando intentaron pechar o aeroporto de Peinador ou cando dinamitaron a área metropolitana de Vigo. Así lles vai. Deberían tomar nota dos castigos electorais que a cidadanía de Vigo lles leva en cada proceso electoral. Opoñerse a Vigo nunca lle foi ben ao Partido Popular. O mellor debería ir vostede, xunto co presidente da Deputación, a Vigo, para explicarlle as viguesas e os vigueses por que non queren que a cidade de Vigo teña unha saída directa en autovía. Ou por que non queren solucionar os problemas tan graves de seguridade que padecen cada día decenas de miles de persoas na A55. Repítolles, casi 2.300 accidentes con víctimas, 73 deles moi graves e 14 falecidos. E un total de 3.805 persoas feridas. De verdade que con estes datos tan atroces... Silencio, por favor. Gracias, presidente.
De verdade que con estes datos tan atroces e despois de non facer nada cando gobernaron en España vostedes, o único que se lles ocorre é posicionarse en contra dunha infraestructura que ven para dar solucións á estrada máis negra de Galicia. Non parece unha gran idea. Moitas grazas. Moitas grazas. Ten a palabra de novo a deputada do Partido Popular, Luisa Sánchez. Señora Iglesias, no sabe cuánto lamento lo que está diciendo y además el tono en el que lo está diciendo. Y me sorprende porque Bembrive es Vigo. ¿O usted no sabe que Bembrive es Vigo? No defiende los intereses de una parroquia de Vigo. Es triste, es muy triste. Todos sabemos que esa autovía es necesaria y estamos pidiendo que esa autovía es necesaria, pero con la menor afección posible. La misma sensibilidad que tiene usted con una persona que ha sido atacada, téngala con el resto de vecinos que también van a ver cómo se lleva su proyecto de vida por delante. ¿De acuerdo? Hay un dato para mí muy curioso y es que esta carretera, bueno, la A55 tiene una siniestralidad tremenda, brutal. Es, como hemos dicho antes, un punto negro. Pero lo curioso es que este diseño de la A55 se proyectó y se licitó en 1987, siendo ministro de Transportes don Abel Caballero. Siempre él origina los problemas y siempre él es el dado a buscar las grandes soluciones. Pero aquí estamos hablando en clave de provincia. Y en clave de provincia implica defender todo nuestro territorio, toda nuestra provincia. Hay un agravio comparativo. El señor Óscar Puentes ha empezado un proyecto piloto en Alicante. Y si no lo sabe, le ruego que se informe. La AP7. AP7, que sería nuestra AP9, con la A70, que sería nuestra A55. En el año 2024 ha liberalizado y ha levantado el peaje precisamente para trasvasar esa movilidad y toda esa frecuentación. Y ha sido tan exitoso que lo ha prorrogado en el año 25. ¿Qué pasa? Que el Gobierno central puede ayudar al eje mediterráneo y no puede ayudar a Galicia, no puede ayudar a la provincia de Pontevedra, a Vigo y a toda su área de influencia. Tienen ustedes sumisión al Gobierno central, pero el Gobierno central sigue castigando a esta provincia. Así que no sean tan sumisos, por favor, y defiendan los intereses de todos. Estamos hablando de que es necesaria esa infraestructura, pero no así. Dialoguen con los vecinos. Con el consenso se consiguen las cosas. ¿Y por qué han tenido que pelear Mos con el Celta? Porque Vigo, el alcalde de Vigo, los echó de Vigo en su momento. Ténganlo en cuenta. Es verdad. Silencio. Rematou. Señora vicepresidenta, rematou a intervención? Sí. Sí, non sei se... Ben, ten a palabra doña María Manuela Rodríguez Pumar do Bloque Nacionalista Galego. Bueno, eu solo incidir en que Bembrive Vigo sí, Beade tamén, e Beade tamén está afectado por outro vial, outra vía de alta capacidade que é a PO 010, e o BNG, no Concello de Vigo, foi a única forza política que votou en contra da aprobación provisional do PSOE de Vigo, non así o PP, e dende logo tampouco o PSOE que é quen o promove. E repito, o PP desde a Xunta, é o mesmo PP, o PP é o mesmo en Vigo, neste pleno e na Parlamento, o PP desde a Xunta deulle luz verde a ambas infraestructuras, non só a PO 010, sino tamén a 52, na súa inclusión no Plan Xeral de Vigo, co cal, volvo a repetir, tamén o PP é cómplice de que esta infraestructura este aí e amenace a veciñanza basicamente de Mos, e tamén, digo basicamente porque afecta a máis parroquias, e tamén as parroquias de Vigo. Non ten sentido unha infraestructura así, nin o investimento económico, nin o custe social, territorial, veciñal que supón,
non resolve ningún problema, nos levan por un túnel á Avenida de Madrid, pois a verdade, tampouco adiantamos gran cousa, e, por tanto, entendemos que non ten sentido, sería un despilfarro, pero que solo con que se aprobe o proxecto, ainda que non se chegue a facer, porque logo se atenda que é un despilfarro, nese momento, xa todos os terreos, as vivendas, as casas quedarían afectadas, como están afectadas por outros, por exemplo, o PO010 ou calquera outro, aínda que non se cheguen a executar mentras estean vixentes, vivos. Por tanto, quedarían hipotecadas esas propiedades permanentemente, independentemente de que eses viais non se chegaran a facer. Por tanto, dende logo volvemos a insistir en que estaría ben que o Partido Popular fora un pouco máis abrir a man a introducir as modificacións que non cambian en nada ou no básico a filosofía da propia moción, van un poquinho máis alá, buscan solucións definitivas que son utilizar as infraestructuras que xa están construídas, deámoslle uso, fagamos que efectivamente sirvan para a mobilidade, para que sexa máis fluida e para que sexa menos perigosa, e, ademais, que poñamos ao lado medidas como, por exemplo, a mellora do transporte colectivo. E aí falamos tanto do transporte colectivo urbano como do transporte colectivo interurbano, que é o que depende do Goberno da Xunta, e sei do que falo cando falo de transporte, porque algo fixen ali e traballei no Concello de Gondomar para melloralo, conseguimos algo, pero, dende logo, lonxe do que podría ser ter unhas boas medidas de transporte en todas as modalidades, e tamén aí meto o Goberno do Estado, porque as cercanías tamén resolverían moitos problemas de mobilidade. Grazas, nada máis, pediría que incluíran a emenda, pero, de todas formas, como xa adiantei, o BNG vai votar a prol na moción. Nada máis, grazas. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra a voceira socialista dona Ana Laura Iglesias. Moitas grazas, presidente. Bueno, señora Sánchez, a verdad que lle agradezo que cambien vostedes de parecer e que apoyen a autovía, como acaba de decir, que é unha obra tan necesaria. Por suposto que é necesaria. Grazas por decilo e grazas por apoiar este gran proxecto do Goberno de España. Claro que o é. O que non entendo é por que traen aquí vostedes esta moción. Silencio, silencio, por favor. Gracias, presidente. Estamos, como decía, ante un gran investimento que demostra o forte compromiso do Goberno de España con Galicia. E hoxe, a socialista, señora Sánchez, estamos a favor deste proxecto, pero lle pedimos algo imposible ao Partido Popular: rigurosidade e responsabilidade co proxecto. E falo de rigurosidade porque saben perfectamente, aínda que non o din, que este anteproxecto atópase en fase de exposición pública para cumplir con todas as garantías, tanto para as administracións públicas como para as empresas e os particulares. E miren... Por favor, manteñan o silencio. Grazas. Moitas grazas. E miren, somos moi conscientes de que unha obra desta envergadura sempre vai a ter afectados, como en todas. Claro que somos conscientes. Exactamente igual que nas obras que licita a Xunta de Galicia. Solamente ten que ir co vostede o DOGA e comprobar cantas expropiacións fixeron vostedes mentras goberna. Vostedes só apelan ao interese público cando lles interesa, igual que o BNG, que acaba de deixalo aquí bastante patente. Só hai que mirar para as obras da 57, un proxecto do Partido Popular cando gobernaba en España, co beneplácito do BNG de Pontevedra, onde na primeira fase se expropiaron 2 casas. E na segunda fase hai un anteproxecto que afectaría a case 15 viviendas. Aquí queda de manifesto a súa dobre moralidade, a de uns máis a de outros. Así que yo volvo a repetir, somos moi conscientes das afectacións que pode ter esta obra. Solo faltaba. Que van a ser moitas menos das que vostedes van por aí pregonando. Iso xa o adianto. Pero importante, as veciñas e os veciños afectados, tanto de Mos como de Vigo, van ter as e os socialistas o seu carón para exixirlle ao Goberno de España que todos os afectados sexan os menos posibles e, por suposto, que velaremos polos seus máximos intereses. Claro que sí,
xa llo dixemos públicamente. E repito, manifestamos o noso compromiso con aqueles que se poidan ver afectados para buscar as mellores solucións. E hoxe vai quedar claro quen está a favor do proxecto máis importante para Vigo e para Galicia dos últimos anos e quen sigue, como vostedes, anclados no pasado e, sobre todo, quen subordina os intereses de Galicia polo fin último de confrontar de forma permanente co goberno de Pedro Sánchez. É unha decisión histórica para Galicia e para Vigo. Rematando, por favor. Só lle pido 5 segundos máis, dadas as interrupcións que tuven. Grazas, presidente. Déixense de política partidista, como fan sempre, por unha vez póñanse de cara a Vigo e a súa área, porque vostede mesma acaba de dicilo. Esta infraestructura, esta autovía é máis que necesaria e esta obra vaise facer. Moitas gracias. Bueno, non sei se hai máis intervencións. Si, pecha o turno a vicepresidenta e deputada Luisa Sánchez do Grupo Provincial do Partido Popular. Nosotros consideramos que cualquier obra pública siempre tiene una afectación. Lo que estamos pidiendo es que sea la menor afectación posible. Que se resuelva uno de los mayores puntos de siniestralidad sin afección al territorio. Para eso hay que dialogar con los vecinos. Se ha abierto un periodo de exposición pública, pero previamente no se ha trasladado nada ni a los concellos ni se ha pactado con los alcaldes, a no ser que el de Vigo sí haya tenido esa posibilidad, ¿de acuerdo? Entonces, hablen con los alcaldes, hablen con los vecinos, hablen con las asociaciones. Ellos viven en el territorio, lo conocen y saben perfectamente qué trazados alternativos, viables y con una situación económica razonable se pueden acometer. Y por otra parte, a mí me hace mucha gracia que dice que se ponen a carón da veciñanza e que van a defender os seus dereitos. Pero si la ley ya les defiende, no hace falta que adopten ese tono paternalista. La ley ya les defiende, la ley les va a dar su justiprecio, la ley va a hablar de todo. Por favor, no intenten liarla como siempre. Gracias. Bueno, moitas grazas eu por unha breve intervención. Ya saben xa os que me coñecen que son usual tomador de notas. A voceira do Grupo Socialista me convidaba a ir a Vigo. Eu vou ir polo meu pé, sempre vou polo meu pé. Espero que cando volva, que a ser pronto, pois que hasta, mire, xa teñan dado as explicacións todas habidas e por haber sobre a sentencia do Guns N' Roses e tamén leven explicado aos veciños. Tamén xa lle teñan explicado aos vigueses e viguesas de que servizos van a prescindir para poder pagar esos 2 millóns de euros. Pero, se nos ceñimos ao que é se nos ceñimos, eu cando falei, cando vostedes falaron, estiven... Voulles a falar a hora da moción. Voulles a falar a hora da moción. Mire, decía vostede, bueno, que si ese mantra, campaña anti-Vigo, textualmente decía, compre votar a vista atrás. Imos votar a vista atrás. Porque Caballero sempre se opuxo a infraestructuras que rompían a cidade. Dúas principalmente. E vamos a poñer un exemplo recente e outro un pouco máis lonxe no tempo. El en marzo do 2024, ainda non fai un ano, dicía textualmente en relación ao tren ao muelle de Bouzas, dicía rompe la ciudad. Pero, se nos vamos ao 2008, fai 16 anos, oye, sinto que lles moleste decir estes datos, é unha realidade que está recollida en todos os medios de comunicación, pero é que no 2008 opúxose a entrada na cidade en superficie polo AVE. E ao final o AVE non entrou en superficie. 8 kilómetros de túnel. E el salía dicindo no ano 2008
que non entraría en superficie, que non habería expropiacións. Claro, e aquí automáticamente pois hai dúas cuestións. O meu modo de ver, non? Porque quere para Mos e Benvibre o que non quixo para Vigo. É dicir, os veciños de Mos e os seus veciños de Benvibre valen menos. Non teño máis nada que engadir e vamos a proceder á votación desta moción do Grupo Provincial do Partido Popular, que é o 9º punto da orde do día. Vamos a proceder á votación. Moción do Grupo Provincial do Partido Popular relativa á solicitude ao Goberno de España de alternativas ao novo trazado proposto para a autovía A52 pola grave afección que provoca aos concellos de Vigo e Mos. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada por unha maioría de 17 votos. Silencio, por favor. Continuamos co 10º punto do orde do día, que é a moción do Grupo Provincial Socialista para exixir da Deputación que inste a Xunta de Galicia a que adquira o inmoble do Pazo de Montesacro de Cambados e asegurar así o seu uso social. Ten a palabra o deputado socialista Javier Iglesias Mouga. Gracias, presidente. Bos días a todos e a todas. Saudamos tamén ao alcalde de Cambados e a concelleira Regina Núñez, Samuel Agua e Regina Núñez, que se encontran hoxe aquí con nos. Recentemente, como xa é sabido por todos e todas, a Orde das Hermanitas de los Ancianos Desamparados levou a cabo o peche definitivo e xa anunciado do asilo de anciáns de Cambados que se encontraba no Pazo de Montesacro. Pazo que durante moitos anos tivo uso de residencia de maiores. Non era unha residencia pública, pero sí tiña uns precios moi asequibles, xa que o custe depende nesta orde do nivel de renda do usuario, permitindo así facilitar o acceso a persoas con poucos ingresos. Cunha capacidade total de 70 residentes, o peche definitivo afectou a 53 e tamén supuxo alrededor de 30 persoas quedaran sen os seus postos de traballo coas consecuencias que este feito tivo para as súas familias no aspecto económico. Pasando algo similar ao acontecido en Pontevedra no ano 2022 co Sanatorio Santa María, hoxe camiño de ser convertido nun hotel e onde os usuarios tiveron que ser reubicados de urxencia sin que a Xunta fixera nada. E todo isto nunha comarca osalnés cunha poboación total de máis de 100.000 habitantes e máis alternativas públicas para os nosos maiores. O Concello de Cambados non ten a suficiente capacidade económica, como lle ocorre a case a totalidade de concellos de Galicia, de asumir a compra do inmoble, pero tampouco ten a capacidade competencial. Inda así, e con bo criterio, considerouse sempre esencial manter este servizo, xa que o asilo foi un centro que durante anos proporcionou un fogar e coidado a moitas persoas maiores. Nos últimos anos, a falta de recursos e a escaseza de atención adecuada nos centros de maiores son evidentes e o asilo de anciáns de Cambados non foi unha excepción. Non creo que isto sexa casualidade, nin tampouco a casualidade a ausencia nos alnés de prazas públicas. Sinceramente, creo que isto responde á política da Xunta en materia de asistencia de menores, maiores e dependentes que se decanta por externalizar os servizos para subvencionar prazas privadas. E co que se consegue beneficiar a certas empresas. A promoción de creación de prazas mediante convenios con empresas privadas que defende o Partido Popular non é a solución, xa que o custe mensual supera os 2.500 euros de media. A compra do asilo de anciáns de Cambados por parte da Xunta de Galicia non só aseguraría a continuidade dos servicios que se estaban a ofrecer, senón que tamén permitiría realizar as obras necesarias para mellorar as condicións de vida dos residentes que ali poden volver a estar. Pois agora, despois do peche definitivo, os residentes encóntranse repartidos por toda Galicia, entre Santiago, Tui e incluso na cidade da Coruña, coas dificultades que isto lles acarrea a día de hoxe os propios residentes e as súas familias. A colaboración entre as distintas administracións é esencial para abordar esta problemática. A planificación de políticas públicas de calidade que promovan a inclusión social, a saúde e o benestar dos maiores é fundamental. O Concello de Cambados aprobou en pleno o pasado mes de decembro co voto favorable do Grupo Municipal do Partido Popular unha moción similar á proposta que hoxe traemos aquí, na que pedimos que se adopte unha solución consensuada e sea
e dé resposta á ausencia de prazas públicas neste Concello en toda a comarca do Salnés, como estamos dicindo. Por tanto, espero que os deputados e deputadas do Partido Popular desta corporación manteñan hoxe aquí a mesma postura que tiveron os concelleiros do Partido Popular de Cambados. O que se pretende é que se adquira este pazo para uso de residencia pública por parte da Xunta ou, no caso de non ser viable económicamente, se poña por parte do Concello a disposición da Xunta de Galicia solo de uso residencial para a construción dunha residencia de maiores nesta comarca. A proposta da compra do asilo de anciáns de Cambados por parte da Xunta de Galicia é, por tanto, un paso necesario para abordar a crise que afecta a moitos centros de atención de maiores en Galicia. Non se trata só de salvar un edificio, senón de garantir un futuro digno para as persoas que o necesiten. Por todo isto, solicitamos a aprobación desta moción que pretende asegurar que os maiores de Cambados e da comarca do Salnés poidan ter a opción de voltar preto do seu entorno familiar e, en especial, nun contexto de envellecemento poboacional crecente. Polo que instamos ao Pleno da Deputación de Pontevedra ao cumprimento dos seguintes acordos. Instar a Xunta de Galicia e a Consellería de Facenda e Administración Pública a participar na compra do edificio do Pazo Montesacro de Cambados, asegurando o seu uso social e patrimonial, estando o propio Concello disposto a xestionar esa compra e asumir unha porcentaxe do custe. Instar a Consellería de Política Social da Xunta de Galicia a asumir a xestión do asilo de anciáns unha vez se leve a cabo a compra do inmoble e garantir un servicio de calidade para os nosos maiores. E se a compra non puidese levarse a cabo por cuestións alleas ás administracións públicas, instar a Xunta de Galicia a que se comprometa a construir unha residencia pública no municipio de Cambados. Gracias. Moitas grazas. Non habendo intervencións do Bloque Nacionalista, sí, do Grupo Provincial do Partido Popular, o voceiro Jorge Cubela. Sí, moitas gracias, presidente. Dende o Grupo do Partido Popular na Diputación e dende o Grupo de Goberno, que é o mismo, esta moción querémola tratar co máximo respeto e a maior seriedade. Nós sí cremos que o Concello de Cambados é quen de sacar adiante os seus propios asuntos. Son vostedes, con esta moción, os que pensan que non. Esta moción é un claro rescate político do alcalde de Cambados, que se atopa nun laberinto sin saída. É unha clara fuxida cara adiante. Explícome. Ademais, parece que quere afondar na grave crise interna no cuatripartito de Cambados. Porque temos que lembrar que o primeiro punto desta moción conta co rotundo rexeitamento do BNG en Cambados, cuxo grupo municipal levantouse no pleno de decembro e amenazou con romper o maltreito cuatripartito desta vila do Salnés. Miren, indo aos acordos, pretenden vostedes aquí na Diputación que sexamos nós quenes instemos á Xunta a que colabore co Concello de Cambados cando nós entendemos que ten que ser o Concello de Cambados e toda a veciñanza, tamén o entende así, o que se dirixa e inste a Xunta a axudalo a mercar o Pazo de Montesacro. Parece con esta moción que tratan o seu propio goberno municipal como a nenos pequenos, como se non souberan facer o que deben facer, que é facer xestión e tomar decisións. Se o Concello de Cambados quere defender o seu patrimonio e mercar o Pazo que acolleu o asilo, como fan moitos outros gobernos municipais que mercan edificios emblemáticos, o que ten que facer primeiro é liderar o proceso. 2. Negociar un prezo cos propietarios. 3. Dicir a cantidade que vai aportar. E 4. Pedir axuda, en forma de cantidade restante ao resto de administracións. Pero o certo é que o Concello aínda non fixo nada diso. Está a velas vir. Polo que esta proposta que traen aquí non ten ningún sentido político, xa que máis alá de pensar por riba da autonomía municipal que lle debemos a Cambados, non creemos que se poida instar a ninguén a algo cando non hai nada de nada feito nin traballado. Primeiro, o Concello de Cambados e o seu alcalde teñen que facer os deberes, poñer sobre a mesa unha proposta seria e convincente, con cifras, e logo pedir colaboración, como fan todos. Saben por que non hai avances neste asunto por parte do Concello? Porque o Goberno Municipal de Cambados
nin o ten claro, nin sabe o que quere, nin o que pode facer. Xa que durante os últimos 14 meses insistiron en que o Pazo o tiña que mercar a Xunta. Mandamos o balón para Santiago e nós, que somos unha asociación de veciños, non un concello, non temos ningunha responsabilidade. Pois non, os socialistas gobernan Cambados, mediante un multipartito. E, polo tanto, quenes son os que mudaron de opinión? O propio goberno, no pasado pleno de decembro. Polo tanto, debemos ter claros que os veciños non merecen esta falta de xestión nin esta falta de motivación. Porque se decidiron mudar a súa opinión e os seus criterios foi polas hipotecas ás que está sometido o propio alcalde nese multipartito. E, polo tanto, cremos que o PSOE ten que deixar de dar bandazos neste tema, neste proxecto, como en prácticamente todos os que afectan á comarca do Salnés e á provincia de Pontevedra e que benefician aos veciños das súas poboacións. Antes de vir a pedir un acordo da Corporación Provincial, o que teñen que facer é aclararse vostedes mesmos en Cambados e convencer antes de nada aos seus socios preferentes do BNG, que son como os chaman, para ver que queren facer. Para rematar, poñen a venda antes da ferida, que vai supoñer que o Concello non sexa quen de mercar o Pazo e piden que, se non se pecha esta operación, a Xunta construa unha residencia pública en Cambados e que para elo o Concello ofrecería os terreos. Pois miren, hai moitas formas de xestionar iso. Tamén houbo unha, como moitos concellos que están a impulsar proxectos a raíz dunha convocatoria do ano 22 dotada con 20 millóns de euros e dirixidas a concellos e que na nosa provincia vai beneficiar ni máis ni menos a municipios como Dozón e Fornelos de Montes, que pediron unha subvención para construir un centro sociosanitario e recibiron unha grande aportación económica. Concellos de menos de 2.000 habitantes que lle demostran a un concello de máis de 10.000 como se fai xestión. Sigo despois, presidente. Moitas grazas, señor Cubela. Non sei se hai algunha intervención por parte. Sí. Ten de novo a palabra o deputado Javier Iglesias do Grupo Socialista. Gracias, presidente, de novo. Señor Cubela, escoitei atentamente os seus argumentarios e sabe que lle teño aprecio no persoal. Lle devolvo así tamén o que vostede me dixo a min na anterior vez que tuvemos a oportunidade de debater, pero lamento no político profundamente a súa postura. Parécenos inaudito que ante unha situación tan crítica como a que se viveu en Cambados e na comarca do Salnés, a Xunta de Galicia do Partido Popular e o Partido Popular desta corporación se neguen a asumir as súas responsabilidades e colaborar na búsqueda dunha solución. É inaceptable, por exemplo, que a conselleira de Política Social se negase a ter recibido o alcalde de Cambados durante máis de un ano que este o estivo intentando, unha auténtica indecencia democrática, e que nunha democracia avanzada é un feito impensable. Isto por si só é motivo máis que de sobra para pedir a dimisión da conselleira, porque se o alcalde ou alcaldesa de Cambados fose do Partido Popular non nos cabe ningunha dúbida que esta xuntanza se tería producido e que a Xunta non daría portazos, senón que como mínimo se sentaría a escoitar e non actuaría como o fixo ignorando as necesidades dos nosos maiores e demostrando unha falta de sensibilidade e de compromiso total neste caso. A única resposta que deu a conselleira sobre este asunto foi dicir que a Xunta non estaba para comprar pazos. Pero este alcalde, que hoxe está aquí, que nos acompaña, si intentou acadar unha solución consensuada que dera resposta a esta necesidade. Para iso, quixo poñerse sin éxito en contacto coa conselleira de Política Social ata 11 veces por mail, varias por carta, varias por vía telefónica e tamén en persoa, todas sen resposta. Acaso os veciños de Cambados non merecen o mesmo respeto e atención que outros cidadáns de Galicia? Poñolle un exemplo. En Ribeira, por exemplo, licitouse a terceira residencia de anciáns nese municipio por valor de máis de 10 millóns de euros, con fondos destinados desde a Xunta de Galicia, con fondos públicos. E para Cambados, 0 euros. Para a compra do Cine Fraga, máis de 9 millóns de euros de cada administración. Para Cambados, 0 euros. É vergoñento que a Xunta de Galicia priorice o investimento en proxectos faraónicos como o Cine Fraga, destinando máis de 9 millóns de euros, repito, mentres negou sistemáticamente a axuda necesaria para salvar o asilo de anciáns de Cambados. Porque, volvendo ao Cine Fraga, por que o Cine Fraga? Obviamente para tratar de competir co PSOE en Vigo, pero a posición do PP en Vigo
cabe nun taxi. En cambio, en Cambados poderían ter aparecido para facer un servicio á sociedade e nin están nin se lles espera. É intolerable que se siga mantendo un modelo de privatización de atención á terceira idade onde priman os intereses de empresas privadas como Don Busbí en lugar do benestar dos nosos maiores. Temos que recordar que en Galicia hai 22.000 prazas de residenciais das que máis de 17.000, é dicir, un 77% do total son de titularidade privada e tan só 4.800 están en centros de titularidade pública. Desde o Grupo Socialista condenamos esta actitude da Xunta de Galicia do Partido Popular. Gracias. Bueno, moitas grazas. Ten agora sí a palabra o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, don César Mosquera. Grazas, señor presidente. Estuve escoitando moi atentamente as argumentacións de un lado e de outro, leendo todo o que previamente todo o que hai sobre isto, e só chegamos a dúas conclusións ben sinxelas. Primeiro, uns por outros a casa sin barrer. Está claro que a residencia pechou e non se resolveu nin se sustituiu por outra. E segundo, vaya liada. Aquí todo o mundo movendo que entonces a ver si traemos a moción porque entonces o PP a ver si vota o mismo que ali non vota, non traemos, contestamos porque si votamos non sei que, non sei canto, pero bueno, esos son xogos florais ou se quere de florete curto. Entonces o asunto é que o que non se ve é ningunha medida ni ningunha solución, que se o Concello pon os terreos entonces aceptámoslo, non aceptamos, antes sí, despois non, uns sí, outros non. Eu creo que isto algo de razón hai en que se debe aclarar dentro do Concello de Sanxenxo, ou de Cambados, aínda que teña que ver a Xunta. Vámonos a Esterra. Ben, moitas grazas. Ten de novo a palabra don Jorge Cubela. Sí, evidentemente é un posicionamento o do Partido Socialista que é intentar lavar a cara ante a situación que evidentemente non crea o Concello. Pero sí que temos que dicir que a preocupación repentina por ter unha residencia pública en Cambados é actual. Non hai ningunha xestión nos anos nos que o Partido Socialista leva gobernando o Ayuntamiento de Cambados para conseguir unha residencia pública no seu termo municipal. E hai moitos modelos para facelo, para conquerilo, ou procesos de convocatorias de subvencións cos que puderon concorrer. Faleille antes dunha, quero lembrar o interese do salnés e provincial nesta repentina estrategia política, pero que compre, ademais, engadir que ningún dos concellos gobernados polo PSOE nesa bisbarra da nosa provincia se presentou a citada convocatoria que foi pública, a que concurreron moitos concellos do PSOE noutros lugares e comarcas para crear unha residencia, centro de día ou centro sociosanitario nos seus municipios. Polo tanto, agora o que se deben buscar son alternativas como Concello. E levan máis de 15 meses sin intentar buscar unha solución máis que mandarlle o globo de aire á Xunta de Galicia e a Santiago. Hubo algunha xestión por parte do Concello para mercar terreos? Hubo algunha xestión do Concello para mercar o edificio? Sábese o precio que os propietarios o venden? Fíxose algunha xestión para ver que capacidade económica ou mediante que operacións financeiras se podería adquirir iso? Ten o Goberno de Cambados algún tipo de acordo entre os seus socios de goberno para chegar á adopción dunha solución? As respostas a todo isto é non. Miren, a propia mancomunidade do Salnés, ante esta situación, está buscando a maneira de xestionar a construción dunha residencia. E co mesmo formato, ademais, de concesión de manial que fixeron vostedes en Silleda, ou que eu, quen lles fala, está a emprender no meu concello. Pero polo momento, eu tamén sigo descoñecendo, e algo leo, se o Concello de Cambados fixo algún tipo de ofrecemento de terreos á mancomunidade do Salnés. Polo tanto,
Nós, dende o grupo de goberno na Diputación, estamos debatindo isto na Diputación, vostedes solicitan que instemos, nós non temos que instar a nada. O Concello de Cambados é unha administración con autonomía municipal e con plena capacidade de funcionamento e autoorganización para facer estas xestións. E o primeiro que demandamos é que lidere o proceso o Concello, que negocien un precio cos propietarios, que digan a cantidade que vai aportar e que logo fagan xestión co resto de administracións. Pero isto vai así, con estos pasos, non ao revés, porque Galicia ten 313 concellos e vostedes se imagina que todos pensásemos que a Xunta nos iba a poder facer unha solución a cada unha calzador. Non. Eu, sin colaboración nin financiamento da Xunta de Galicia, estou construindo unha residencia municipal nun concello de 5.600 habitantes que vai ser a terceira do meu municipio, a terceira pública. Cambados, ninguna. Rematei, presidente. Ben, ten pecha o turno de intervención o deputado socialista Javier Iglesias. Presidente, insistimos en que a compra do asilo de anciáns de Cambados por parte da Xunta de Galicia é unha medida urxente e necesaria para garantir a continuidade futura dos servicios e mellorar as condicións de vida dos nosos maiores. Estánse poñendo vostedes hoxe aquí de costas a esta proposta, señor Cubela, e a todos os galegos e galegas. Pero non nos conformamos con isto. Queremos que a Xunta de Galicia adopte un modelo de atención integral á terceira idade que promova a inclusión social e a saúde e o benestar das persoas maiores. Instamos a todos os grupos, insistimos, desta Deputación Provincial a que se sumen á nosa proposta e aproben esta moción. Non podemos permitir que a falta de vontade política impida que os nosos maiores deixen de recibir a atención que merecen. Con políticas como as do PP na Xunta están obrigando os concellos a asumir competencias impropias, a que concellos como neste caso de Cambados teñan que buscar vías alternativas para a construción dunha residencia de anciáns cando é a Xunta de Galicia que ten estas competencias, pero nada novo, porque o mesmo corre co SAF, co que tamén lle están a meter un gol as administracións locais das que todos os que estamos aquí formamos parte. Tamén coas obras en centros escolares, en centros de saúde, en garderías, en centros de día, coas taxas de saneamento, coa falta de investimentos en xeral, etc., etc., etc. A Xunta de Galicia, señor Cubela, debe asumir as súas competencias. O que non houbo é resposta desta institución, da Xunta de Galicia. E, sobre todo, póñanse de acordo. O PP de Cambados, xa llo dixen antes, apoiou unha proposta de acordo similar a que hoxe se plantexa aquí dicindo que o Concello deu un paso adiante ao comprometerse a colaborar económicamente. Palabras da portavoz do seu partido neste Concello. A vontade do Concello é tal que está disposto á firma dun convenio no que, ademais da cesión do solo, como xa se dixo o mes pasado, se confinancie a mesma adquisición. Respondan desde o Partido Popular as chamadas do alcalde de Cambados e séntense a falar dunha solución residencial pública para as persoas maiores, veciñas e veciñas do Salnés. Eles teñen os mesmos dereitos que os outros territorios, como tamén dixen antes. De non facelo, pensaremos que se está a responder a presións dunha residencia privada cita na mesma comarca a cal non quere competencia. Gracias. Moitas grazas. Finalizado o turno de intervención, vamos a proceder á votación deste 10º punto da orde do día, que é unha moción do Grupo Provincial Socialista para exixir da Diputación que inste a Xunta de Galicia a que adquira o inmoble do Pazo de Montesacro de Cambados e asegurar así o seu uso social. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda rexeitada por unha maioría de 13 votos. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o número 11, moción do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego relativa ao rexeitamento dos proxectos de instalacións dos parques eólicos mariños Pinzón e Roleira. Ten a palabra dona María Manuela Rodríguez Pumar. Pero o interese das grandes compañías eléctricas por se posicionar de cara á implantación de parques de eólica mariña nas nosas costas e a posibilidade de poder empregar fondos públicos para facelo está a provocar a presentación de proxectos, chamemos insólitos, e que non teñen en conta ningún condicionante ou característica das nosas terras ou das nosas augas. Nin ter unha estreita plataforma continental na Galiza, nin as actividades pesqueiras, marisqueiras e acuícolas que se desenvolven nelas, nin os ecosistemas existentes nas mesmas, nin os posibles impactos ambientais, sociais e económicos que poidan derivarse desas instalacións.
Nin as empresas, nin as administracións públicas parece importarlles que a planificación completa deses espazos mariños estean aínda sin rematar, pendentes de estudos, e permítese a presentación masiva de proxectos feito que está a xerar grande preocupación e mesmo alarma entre a cidadanía. Nesta competición de empresas pola obtención dun recurso, o vento, que reporta grandes beneficios económicos aos seus promotores, estamos a coñecer os pormenores de proxectos que resultan verdadeiramente preocupantes. É o caso dos proxectos dos parques eólicos mariños Roleira e Pinzón, ambos na costa suroeste de Pontevedra. O Ministerio da Transición Ecolóxica, a través da Secretaría de Estado de Medio Ambiente, abriu un período de consultas previas para entidades e concellos afectados, entre os que se atopaba esta Deputación Provincial, para que estas puderan presentar as consideracións que estimaran oportunas a estes proxectos. Da documentación disponible nos expedentes, extraese que o Parque Roleira, por exemplo, instalaría 33 aerogeneradores cunha potencia instalada de 594 megavatios, e o que nos preocupa, a menos de 29 kilómetros da costa da Guarda en unha área de 87 kilómetros cadrados. Contempla, ademais, unha liña de evacuación polo fondo mariño de 30 kilómetros e outra por terra de 30 kilómetros até a subestación eléctrica de Atios no Porriño. Afecta directamente aos concellos da Guarda, Oia, Rosal, Tui, no Baixomiño, o Porriño no Condado de Paradanta ou Baión e Gondomar no Valmiñor. O segundo, Pinzón, con 36 aerogeneradores, 540 megavatios, liña de evacuación polo fondo mariño de 25 kilómetros e por terra de 45, afecta directamente os concellos tamén a Guarda, Oia, Rosal, Tomiño, As Neves, Tui, o Porriño, Salceda, Salvaterra, Baiona e Gondomar. Ademais desas posibles afeccións, que falamos, as afeccións paisaxísticas, patrimoniais e ambientais, e a caladeiros e recursos pesqueiros que o proxecto non determina, os parques afectan directamente a Rede Natura e a espacios protegidos como Monte Aloia ou as Gándaras de Buriño, e así mesmo tamén afectarán a comunidades de augas e comunidades de montes, e chama a atención que estas últimas, as de montes, sendo propietarias de gran parte do territorio afectado, non foran consultadas como entidades interesadas. No que respecta ás liñas de evacuación submarina e terrestre, malia que os documentos optan supostamente pola alternativa máis favorable, admiten igualmente de xeito explícito ou implícito que conleva afeccións medioambientais e socioeconómicas para a actividade pesqueira e de tráfico marítimo e que entra en conflicto claro con áreas poboacionais no seu tramo terrestre. Por exemplo, no caso do Roleira, o trazado do cable de evacuación submarino partiría de Oia e percorrería a práctica totalidade do frente costeiro de Baiona a Guarda, atravesando zonas de esforzo pesqueiro, das artes de arrastre parexa, Porta, artes de cerco e trasmallo. E no seu trazado terrestre, tanto aéreo como soterrado, afectaría a moitos concellos ata chegar á subestación eléctrica de Atios no Porriño, en concreto a Oia, Gondomar, Baión e Tui, traspasando os cursos dos ríos Miñor e Louro. O documento recoñece, ademais, que afecta a hábitats de interese comunitario, así como a núcleos de poboación e zonas de gandeiría tradicional. Dentro dos plazos establecidos para as consultas previas, que o último rematou o 2 de decembro, o BNG presentou documentos de consideracións na liña do exposto nesta moción e, consecuentemente, a solicitude de que se sean retirados. Descoñecemos se este ente provincial, a Deputación de Pontevedra, se presentou consideración algunha en que sentido se o fixo. Fixemos unha pregunta no pleno anterior, mas aínda non tivemos resposta, pero que consideramos que é urxente que este pleno desta corporación se manifeste contrario á instalación destes proxectos, dado as graves afeccións que suporían para os concellos e os sectores afectados. Por tanto, por todo exposto, este grupo provincial do BNG somete a debate a proposta de adopción do acordo que di así o pleno da Corporación da Diputación de Pontevedra manifesta o seu rexeitamento aos proxectos de instalación dos parques de eólica mariña, Roleira e Pinzón, ambos na costa suroeste da provincia de Pontevedra. Nada máis, grazas. Moi ben, moitas grazas. Ten agora a palabra don Carlos Gómez, deputado socialista. Moitas gracias, señor presidente. Bos días a todos e a todas. Bueno, para ben ou para mal, a transición enerxética non é unha opción a estas alturas da vida, senón que é unha obriga, ademais de tamén loitar contra a crise climática
e tamén para mellorar as condicións de vida de todos e de todas os e as cidadáns. Tamén para elevar a competitividade económica e industrial e evitar tamén depender de terceiros países. O noso entender, non debemos perder este tren. A enerxía eólica é limpa, pero debe desenvolverse tamén de maneira planificada e en equilibrio ca nosa contorna. Ademais, tamén debe existir un retorno socioeconómico nas zonas afectadas pola implantación destas enerxías. O cambio climático a día de hoxe é unha realidade que, ademais, supón unha amenaza para a humanidade, polo que é unha obriga tamén colectiva poñer as medidas ao noso alcance para a loita contra o cambio climático, e non soamente dende unha perspectiva medioambiental, senón que deben contemplar o reto social e o reto económico, que van asociados, ademais, nun necesario equilibrio. É verdade que Galicia conta cunha posición ventaxosa para aproveitar a vaga de investimentos ligada á transición ecolóxica, tanto en produción enerxética renovable, eólica, hidráulica, como en novos vectores enerxéticos e todo elo polos recursos naturais e con creación do seu tecido industrial. Pero, ademais, o liderado en sectores como a pesca, o naval e a madeira, que non a través da economía, que son, parte da economía da nosa Galicia. Require así dunha renovación tecnolóxica e operativa para, como mínimo, non manter o obxectivo de mellorar a súa competitividade, onde, ademais, o capital humano e a innovación marcarán o futuro das infraestructuras do noso país. Que é Galicia? Galicia ten unha grande riqueza en recursos enerxéticos. Tamén rentables da maneira, que non son capaz de ler, enerxéticas renovables autóctonas, onde debemos poñer tamén os medios para atraer inversión, pero cunha premisa de contar ca cidadanía, as comunidades locais e tamén os sectores xa implantados para que o aproveitamento destes recursos respecte escrupulosamente o medio ambiente, a biodiversidade, ademais de encontrar as sinerxias cas actividades xa implantadas e repercuta nun beneficio para todos os galegos e galegas. Aquí acabo a miña primeira intervención. Gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do Grupo Provincial do Partido Popular, don Jorge Cubela. Sí, presidente. Ben, como sabemos, no marco do Pacto Verde Europeo publicase en novembro de 2020, como xa se dixo aquí, a Estrategia da Unión Europea para aproveitar o potencial de enerxía renovable mariña para un futuro climáticamente neutro, na que se establecen obxectivos de potencia instalada de eólica mariña e para as enerxías do mar. En decembro de 2021, o Ministerio para a Transición Ecolóxica e o Reto Demográfico publica a folla do roteiro para o desenvolvemento de eólica mariña e das enerxías do mar en España, na que se fixa un obxectivo de potencia instalada en eólica mariña de 1 a 3 gigavatios, en 2030 de 40 a 60 para as enerxías do mar. Para iso, resulta necesaria unha adecuada planificación e ordenación das actividades para desenvolver no mar e un adecuado marco normativo. Tras a súa correspondente avaliación ambiental estratégica, publicada en decembro do ano 22, mediante o Real Decreto 150/2023, apróbanse os plans de ordenación do espazo marítimo das 5 demarcacións mariñas españolas, aos cales a Xunta de Galicia, durante o período de información pública, presentou alegacións, incluindo, entre outras, as relacionadas coa necesidade de desenvolver os proxectos fomentando e promovendo o diálogo temperán cos diferentes axentes do territorio, tal e como se está levando a cabo no marco do Observatorio de Eólica Mariña de Galicia,
e coa necesidade de garantir a coexistencia e compatibilidade co resto de actividades que xa se desenvolven no medio mariño, con especial atención ás actividades do sector marítimo pesqueiro. Tras a aprobación deste Real Decreto, o que queda é aprobar un procedimento de poxas, de tal forma que o gañador dese procedimento terá dereito a tramitar o seu proxecto, tanto dende un punto de vista técnico como ambiental. Entre finais do ano 24 e principios do 25, prevese que a publicación por parte do MITER da primeira poxa para a adxudicación de proxectos de eólica mariña trate de indicar o ámbito relacionado con esta primeira poxa, que será previsiblemente o de Canarias. Mentres non se aproba este procedimento de poxas, os promotores, co ánimo de posicionarse no mercado, están a presentar documentos de inicio dos proxectos, solicitando do MITER que elaboren un documento de alcance sobre a documentación enviada. No caso concreto destes dous proxectos, solápanse, e pode ser que ao final incluso acaben construíndose un ou ningún. Aínda está por definir como será a evacuación de enerxía. Neste sentido, dende a Xunta de Galicia e nomeadamente dende a Diputación, defendemos a importancia de que a evacuación sempre sexa única para cada unha das zonas para xerar a menor afección ao territorio. Está claro, e nisto podemos estar todos de acordo, que o procedimento que está a seguir o Goberno Central para a súa implantación non é o máis axeitado. Os dous documentos de inicio de proxecto, que non son proxectos, non chegan a ese nivel de detalle, nin moito menos, non deixan de ser meras expectativas de dereito a futuro, pero que non poderán seguir adiante se non gañan as poxas as que aínda non se presentaron. E mesmo gañando, deberán someterse a avaliación ambiental e comprobar se ambientalmente son viables. Polo tanto, os dous proxectos, como foron definidos aquí, non son tales, senón de momento documentos de inicio de proxecto, que seguramente cambien moito chegado o momento, polo que oporse agora e defender un non polo non non está na nosa folla de ruta. E defenderemos o noso territorio cando teñamos que ver todo o expediente e cando coñezamos toda a tramitación medioambiental que terá que producirse neste momento administrativo. Máis nada, presidente. Moi ben, moitas grazas. Ten de novo a palabra a deputada María Manuela Rodríguez. Ben, vamos a ver. Certo, a transición enerxética non é unha opción, pero eu faría outra pregunta. A única opción é sacrificar Galiza? Necesariamente toda a transición enerxética ten que pasar porque o territorio noso, terrestre mariño, está hipotecado. Galiza xa sufre 300 proxectos eólicos de eólica terrestre con un impacto social, económico, patrimonial e empresarial mesmo importante. E agora o ataque ven tamén polo mar. Ben, porque case a metade da eólica mariña proxectada no Estado pretende instalarse nas nosas costas, co cal, ben, isto ten un impacto ambiental inmenso, non sei como casa eso coa loita contra o cambio climático, que decir, bueno, a ver, se queremos para evitar un cambio climático estropeamos un medio ambiente, non sei se realmente estaría aí, pero bueno, non é só solo. Digo, todo isto para seguir a producir enerxía para fora de Galiza, deixándonos a nós todos os custes e ningún beneficio, nin tarifa eléctrica propia, nin ningún tipo de outro beneficio, polo que igual, ademais temos seguramente moita enerxía, pero igual non temos capacidade para pagala polo cara que nos sale, non? Porque ademais pagámosla igual que os que están a miles de kilómetros. Isto único que significa espolio, depredación, nun comportamento que é colonial, onde os beneficiarios son as grandes empresas enerxéticas que teñen a súa sede social e, basicamente, a súa sede fiscal en Madrid, dende logo fora de aquí, co cal nin siquiera revirten os propios impostos que deberían pagar esas empresas. Hipotecar o noso futuro ambiental e o futuro dun sector clave na economía de toda a costa galega para beneficiar a grandes empresas foráneas. Iso é o que temos que facer? Hipotecarnos para darlle beneficio ás grandes eléctricas? Dende logo, para a ONG temos claro que se temos que escoller entre as grandes eléctricas e a xente do mar,
quedamos, dende logo, coa xente do mar, con da defensa deses 31.000 empregos directamente relacionados con ese sector que están en perigo pola instalación de proxectos deste tipo. Igual que decía antes na moción relativa a 52, é mellor non aprobar cousas. Por iso, a medida preventiva non é un non polo non, é unha medida preventiva. Antes decía, se se aproba o proxecto da 52, por moito que non se desenvolva, os territorios van quedar afectados. Ben, poñamos a venda xa no sentido de que non permitamos ou empecemos a mostrar a oposición, tamén neste caso da Deputación, a este tipo de proxectos que non van a facer máis que, por moito que non se desenvolvan, como decía agora o portavoz do Partido Popular, van a facer que a nosa costa quede con a dúbida de estar afectada para sempre. Dende logo, eu tamén me limo o decreto e tamén sei toda esa literatura, pero o mellor que se pode facer é ser proactivos, digamos que non a estes proxectos, para salvar a nosa costa e o noso sector pesqueiro. Gracias. Moitas grazas. Ten a palabra o deputado socialista Carlos Gómez. Gracias, señor presidente. Según o seu último relatorio, señora Manuela, entón creo que a moción tería que falar de outras cousas. É dicir, que ventaxe nos vai a traer estas cousas. Non é dicir que non polo non para a instalación destes aeroxeradores. Pero mire, a pesar de toda a nosa riqueza, o certo é que tamén o Goberno galego do Partido Popular ten unha política enerxética cando menos irrecoñecible. E falamos de todo o que aconteceu ata chegar aquí, non? Creo que temos que facer memoria cando o señor Feixóo no ano 2009 chegou o goberno galego, mandou parar toda a eólica de Galicia por motivos estritamente partidistas, o noso entender, o que supuxo deixar máis de 5.000 millóns en inversión e que conlevou que todos os galegos e galegas tivéramos que pagar 100 millóns de euros de diñeiro público polas demandas de responsabilidade patrimonial das diferentes empresas adxudicatarias naquel momento. Aquel modelo, ademais, que deixara o bipartito, foi avalado no seu momento a súa legalidade polo Tribunal Superior de Xusticia de Galicia. Deste xeito, o Partido Popular é o principal responsable de que Galicia non teña unha boa planificación do seu potencial enerxético. Problema que, ademais, se traslada tamén á economía industrial de Galicia. Para mostra o botón, dos cerca de 60 parques eólicos que nestes momentos están suspendidos en Galicia polo Tribunal Superior de Xusticia, moitos o son por motivo de sustentabilidade ambiental e por autorizarse en zonas nas que non aptas, porque se proxectan cun plan sectorial eólico que é do ano 1997, un plan que xa está máis que desfasado e que non está zonificado conforme as exixencias medioambientais actuais. Nós compartimos a necesidade de converter a Galicia en líder no cumprimento dos obxectivos de enerxía renovables e eficiencia enerxética, ademais de impulsar unha estrategia para a descarbonización da economía galega antes do ano 2050, conforme o Pacto Europeo. Tamén creemos que temos que ser ambiciosos cas renovables, pero iso sí, cun despregue moi ordenado, planificado e riguroso, ademais tamén de estar consensuado con todos os axentes sociais e se faga con cumprimento o escrito dos requisitos medioambientais e que sexan compatibles con outras actividades, entre elas, como non, a pesca. Ben, neste caso, rematou o seu entendo tempo.
entenda que xa vai un exceso Sí, de 30 igual que segundos. outros compañeiros da que non mesma é bancada e de outra, señor presidente. cuestión Pero menor. de todas as maneiras Así que entendemos damos o turno, que non sei se por parte de quen esta presentou a moción o Partido Socialista ten que votar en ten- contra. Moitas gracias. remata o turno de intervencións María Manuela. Vou decirlle ao deputado que, bueno, a moción di o que di. Non quere decir outra cousa, di o que di. Explica o que significa, o que vai a significar a instalación desos parques eólicos e pide que os paralicemos canto antes. Non analiza o que nos vai a traer de positivo porque prácticamente será nada e para eso está as miñas intervencións anteriores. Afecta moi negativamente a sectores productivos estratégicos deste país e iso debería ser o que deberíamos primar. Claro, bueno, logo o de botar balóns fora para autodefenderse a vostedes, botarlle a culpa a outros que tampouco fixeron os deberes, cando fala do plano eólico, supoño que está falando do Partido Popular, entendo que queira defender o Goberno do Estado, pero neste caso, e sendo vostede, ademais de Baiona, que é unha das costas afectadas, pois debería reconsiderar a súa posición e non defender o indefendible. Dende logo, seguimos pedindo que se vote a prol desta moción. Moitas grazas. Vale, vamos proceder á votación, entón, do punto número 11, que é moción do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista relativo ao rexeitamento dos proxectos de instalación dos parques eólicos mariños Pinzón e Roleira. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda rexeitada por maioría. E agora vamos aos asuntos de fora do orde do día, que non hai ningún, e logo xa na parte de información e control, o punto número 13, que é dar conta do informe de intervención sobre o período medio de pago a proveedores correspondente ao mes de decembro de 2024. Punto número 14, dar conta do informe de intervención sobre o cumprimento durante o cuarto trimestre de 2024 dos prazos de pago de obrigas en relación co disposto na Lei 3/2004, pola que se establecen medidas de loita contra a morosidade nas operacións comerciais. E punto número 15, dar conta das resolucións presidenciais. E rematamos co 16º punto de orde do día, que é o de rogos e preguntas. Non sei se hai algún rogo ou algunha pregunta. Sí, hai unha... Ten a palabra don Javier Iglesias. Gracias, presidente. A pregunta é se ten previsto a Deputación de Pontevedra como titular da EP 9501 o seu paso polo Concello de Ribadumia tomar medidas no seu punto crítico que está a carón do polígono industrial de Cabanelas tras os accidentes constantes que se están a producir nesta zona. Moitas gracias. Gracias. Alguna pregunta máis? Bueno, non habendo, pois lle damos as gracias e rematou este pleno ordinario. Boa tarde.